Que moitísimas veces eu vou a aldeas abandonadas, a lugares destes que xa están esquecidos no tempo, non? E hoxe estamos nun que é do máis impresionante que vin. Fijarse que era unha zona fértil. Bueno, estamos na aldea de Barxa, isto pertence á Pobra do Brollón. Chegar aquí, xa veredes logo nunha grabación do vídeo, xa non existe nin camiño, a ver como salimos, chegamos co coche, a ver como salimos. Pero eso xa o contaremos se nos salimos, hasta incluso pondremos fotos do tractor que nos saque, porque grúa que tampouco entra. Fijarse, por aí baixa o río. Aquí toda é unha zona de prados impresionante, isto queda nun val. Bonito, verdad? Bonito. E pa eso que hoxe é un día que está gris, é un día de inverno, o sea que isto na primavera ten que ser de vicio todo este prado. Baixa por alí o río Lor, por aí baixa outro regato, hai uns muiños, e vede o pueblo. Isto parece ser que esta edificación de aquí era a escola. Cando no seu día isto tiña vida, claro. Xa debe de facer un montón de anos que tiña vida, ahora está esquecido. Desgraciadamente xa casi todas as casas están nun estado ruinoso. E creo que se alguén non bota man e toma conciencia de que este patrimonio non debemos perder, pois lle queda pouca vida, non? Me imagino que esta, polo tamaño, debería ser a calle principal da aldea, non? A que baixaba o río. Bueno, algunha edificación aínda mal que ben se mantén en pé, pero pouco lle queda. Pouco lle queda. E o curioso desto xa non é que se vaya a perder a aldea, porque a aldea incluso poñendo cartos ben hasta e se pode reconstruir. O curioso desto é a cantidad de patrimonio, a cultura do pueblo que se perdeu cando se cerrou a última casa, non? Dá realmente pena e espero que alguén tome conciencia, ahora que se fala tanto do rural que está abandonado, etcétera, etcétera, pois que os que teñan responsabilidade e teñen tamén os medios, e eu estou seguro que teñen a batuta para solucionalo, pois tomen conciencia destes sitios, non? Xa me despido. Nos vemos dentro un ratiño noutra aldea destas abandonadas que desgraciadamente no rural galego son moitas. Ala, ata loguiño.